A Deputación de Ourense, a través do INORDE, impulsa a iniciativa Navega o teu interior para promover a media de estadía dos visitantes na provincia unha vez finalizada a tempada estival, sendo beneficiarios potenciais máis de 40 aloxamentos do rural ourensán. Trátase dunha acción promocional posta en marcha en colaboración coa Ruta do Viño do Ribeiro, Asociación Novo Rural e os aloxamentos distinguidos no SICTED, pola que coa reserva dunha estancia de 2 noites ou máis nestes establecementos vaise incluir unha experiencia en ecobarco a disfrutar en Castelo de Miño e Muíños ata fin de setembro ou nos embarcadoiros de Arnoia e Cortegada ata finais de outubro. Os usuarios destas reservas en ecobarco poderán brindar e degustar unha copa de viño do Ribeiro durante estas semanas nas que o destino se atopa inmerso na vendimia. Os viños seleccionados para a ocasión proceden das adegas distinguidas con compromiso de calidade turística. Esta actuación inclúese no convenio de colaboración asinado entre o INORDE e a Axencia de Turismo de Galicia para a promoción do turismo na provincia de Ourense, co fin de dinamizar o turismo rural e o enoturismo.